Só eu reparei que despois da pandemia houbo como un boom do consumo colectivo. Actividades en masa, non? Que duplicaron a participación. Cousas que comezamos a ver como ter que anotarse nun sitio para poder acceder a mercar unhas entradas, por exemplo. Moitísimas actividades as que antes que eran ao aire libre, eran, pois, ti chegabas e xa está. Comezaron a vender entradas porque se desbordaba. Porque eu teño unha teoría sobre disto. E ten que ver con esa mente adicta, con ese consumo en masa, con esa dopamina que produce tamén o consumo de persoas. Ese proxectarte, ese poder facer algo, pero que haxa máis xente que o vexan, non? Tapar o vacío e a soidade co feito de que hai outras persoas e sentir esa humanidade, aínda que sexa, non sei, dunha forma superficial e artificial, sen interacción humana real. Porque eu sí que tive esa sensación de que, de repente, eu creo o sistema, non? Aproveitou esas persoas adictas a esa bioquímica, a esa dopamina, que pasaron da introspección imposta polas circunstancias de pandemia a sair aí e querer facelo todo, non? Non foi unha fuxida cara ao humano, foi precisamente unha fuxida do teu propio humano, non? Desa introspección forzada. Eu teño así, observei moito iso, que era máis difícil ca nunca, e pareceme hoxe, non? Que é máis difícil ca nunca atopar con quen. Creo que hoxe en día é moi fácil atopar persoas cas que facer cousas, pero é moi difícil atopar persoas coas que conectar para facer as cousas. É moi difícil atopar alguén que acepte un plan sinxelo, como coller unha empanada e ir comer á beira do río, que a min, eu falo dos plans que a min me gustan, ir camiñar en silencio, acompañadas, sí, o silencio compartido, é unha cousa moi difícil de atopar xa. Eu lembro, sendo nova, que tiña un amigo que ás veces facíamos un plan que era ir pasmar, que era sair a algún sitio, á natureza, pois a un mirador, a un sitio que é agradable, e sair xuntos e non facer a grande cousa, máis que a compartir o tempo e moitas veces o silencio. Paréceme que é unha cousa moi difícil hoxe de atopar. Desde a pandemia é moito máis difícil de atopar. Esa intimidade, como no principiño, non? O esencial é invisible aos ollos, pero tamén é imposible de capitalizar. Ese silencio compartido, esa intimidade real, ese sosego é moi subversivo, porque non lle sirve ao sistema. O sistema non ten medo ao amor, nin a estas cousas. Ten medo ao sosego. O amor
tamén é hoxe un produto de consumo. As aplicacións dentro das propias redes sociais, todos eses grupos para coñecer xente, todo iso tamén o fomenta o sistema. O sistema sí que quere que haxa encontro. É un produto. O que non se pode capitalizar é, por exemplo, eses valores compartidos. O sosego que dá un encontro coincidente, real, con alguén, non o podes transformar en produto. Ti podes transformar en produto o xantar nun restaurante, a viaxe compartida, que eu ás veces vexo anuncios de viaxa soa, pero soa non é, porque hai máis persoas que están soas que van ir a esa viaxe, non? Na soidade ética, precisamente a rotura é co sistema. É con ese sistema que quere que ve na túa soidade un nicho de mercado. Persoas isoladas, cheas de vacíos, de fendas, son unha boa clienta, non? E para todas esas fendas, o sistema foi creando eses produtos que ti case non podes ver nin sinalar, porque precisamente son a túa liberdade de elixir, son a túa autonomía e a túa independencia. Non precisas de ninguén. Na sociedade do benestar, ese benestar véndese. É produto. Todo vale, todo sirve para poder capitalizar. O esencial non se pode capitalizar nin económicamente, nin simbólicamente. Non... Esa coincidencia, como dixo, por exemplo, en valores, tamén está libre de capital simbólico. É o que dixo eu. Eses vínculos auténticos, cando os colocas aí fora, ás veces non hai capital simbólico. Non é unha persoa especialmente relevante, sabes, non hai a grande cousa que dicir diso. E ao sistema non lle interesa. Nós fomos elixindo esa liberdade, esa falsa liberdade, esa falsa autonomía, e creemos que a eliximos libremente, mas non ten moito que ver coa normalización, que diría Foucault, non? Normalizamos que eso era a liberdade e que iso era a autonomía e que iso é o que debemos ser. Estamos, en xeral, moi lonxe do humano, do sosego real. Ves por aí os reels autocoidados. Dicía unha amiga hai pouco que dixen, vaya por Dios, os autocoidados que acabaron sendo un reel. Eses autocoidados, pero que se registraron en fotos, en pequenos vídeos, para que crear un reel, estaban xa sendo productivos. E logo había que proxectalos, para dicirlle ás outras persoas como son os autocoidados. Por iso, cando eu digo eses vídeos longos que tentan explicar non como son os autocoidados, senón como pensar, non? Que pode que sexa o principal autocoidado. Mas todos eses autocoidados productivos, merquei isto, fixen, sí, todo, e podo registralo e crear un reel de menos dun minuto que acadan moitas
visualizacións, para que vexades que eu sei me coidar e, ademais, para comunicarvos a vós, que ao mellor non sabedes como hai que facelo. Porque na rede tamén vemos moito ese narcisismo cultural, non? Mira eu como fago, mira eu o que sei, mira eu como me visto, mira eu como me pinto, mira eu como viaxo, mira eu que fago os domingos, e mira eu como desconecto. Mais na desconexión hai todo o tempo buscamos unha forma de proxectalo, de facer un produto que nos dá capital simbólico durante todo ese tempo. Somos productivas todo o tempo. Aí está a autoescravitude. Son productiva para facervos creer que non o son. Hai que pensalo ben. Hai que pensar ben como funciona iso. A veces os autocoidados, diría eu, que son, precisamente, cando son esenciais, tamén son invisibles aos ollos. Non caben nun reel, porque non se poden amosar. Porque a veces non son estéticos. Sería unha vergonza amosalo. Esa sociedade da transparencia que di Byung-Chul Han é unha transparencia que está fora de nós, sí? Que amosa aínda a nosa superficie. Mas a outra transparencia, a que amosa o íntimo, non é bonita, non é estética, é invisible. A auténtica transparencia humana é invisible. Idea que digo eu que é subversiva é o que digo eu vou non facer soa. Non o vou facer debaixo do mandado do sistema e do poder. E quen queira vir que veña, e quen non queira vir que non veña. Quen queira consumir que consuma, tamén o ocio, tamén o autocoidado e tamén esa falsa intimidade que precisa espectadoras, pero é comigo que non conte. Iso é soidade ética. É ética porque busca levarlle a contraria ao poder. Funcionar libre do mandado social. Busca ser invisible aos ollos e imposible de capitalizar.